Moi boas a todos e a todas. Aquí estamos con un novo vídeo dentro da sección Apertura de libros. Xa teño sobre aberto, agora fago así porque me custa menos traballo. Entón vamos a tirar de aquí, de dentro, dous libros que me acaban de chegar. Ambos por cortesía do escritor Fran Fernández Davila, que nos enviou recentemente. Trátase, xa vos adianto, dos libros gañadores do certame de poesía Torre de Caldaloba. Son dous. Son, aquí temos o primeiro libro, o primeiro clasificado, o gañador, neste caso, obra de Fran Fernández Davila. Aí temos primeiro premio, certame de poesía Torre de Caldaloba da edición séptima. E temos tamén o Acésit, o segundo clasificado, neste caso, Abasteza do no de Amauta Castro. Aquí temos segundo premio, o de Fran era o primeiro, o de Amauta, segundo premio do certame de poesía Torre de Caldaloba. Son uns libros ben bonitos, vamos a tirar fora isto, son uns libros ben bonitos, ambos os dous publicados por Editorial Tristram. Vemos a parte de diante, a parte de atrás. Non me gusta nada isto que lle poñen aos libros, pero bueno, cando é dos certames de poesía, pois nada, enchenos de publicidades, si o Concello, si a asociación, si colabora tal. Eu coido que aínda que os libros son veñen dun certame, eu creo que esta publicidade podía vir pois escrita nos créditos do libro en pequeniño, e eu creo que faría que a obra fose máis bonita, non? Podería pois poñerse aí, ou eu que sei, o escudo do Concello aquí creo que é suficiente, e poñerse aí, ou eu que sei. Pero esta, eu creo que, bueno, non me gusta estas cousas que se lles poñen con publicidade aos libros, non? Parecen casi cartaces publicitarios máis que obras de arte, non? Polo demais, olvidando isto, esquecéndonos disto, os libros son moi bonitos, sabedes, no caso do libro de Amauta Castro, con esta ilustración tan chula, e no caso de Fran, pois con esta especie de mapa, non? Aí o temos, ben chula, non? Tanto por un lado como polo outro, non? Coas dúas lapelas, aí está Fran. En fin, vamos a botar un ollo a cada un deles. Este é o libro de Fran, imos apartar de momento o libro de Amauta Castro. Aí o temos, un libro de poesía, creo que casi teña que miralo, pero coido que xa teño toda a obra poética de Fran. Eu teño unha especie de obsesión, aí está a dedicatoria que me fixo Fran. Eu teño unha obsesión, non, por ter as obras completas de todos os autores. Gústame valorar a obra do escritor dende a súa primeira obra até o final. Incluso de chegar incluso a solicitarlle aos autores obras que aínda non están publicadas. Mas, é unha teima que teño eu, non? Pois aquí temos o libro de Francisco Fernández Davila, un amigo, entre outras cousas. Aí temos a súa fotografía, coa biografía. Vamos a ver, imos dar a volta. E, aquí nesta outra lapela non hai nada. Moi bonito o libro, por certo, moi bonito, E aquí temos o segundo premio, neste caso, o libro, vamos a sacar fora xa o de Fran, o libro de Amauta Castro, non? Imos mirar a lapela da parte de atrás, aí temos a Amauta Castro coa biografía do autor e a lapela principal que non contén nada, non? Aí temos os poemas, habrá que lelos, nada. Insisto, pareceme libros moi bonitos. A parte negativa que eu lle vexo a isto, non é un problema só deste certame de poesía, non é un problema só do premio de poesía Torre de Caldaloba, é de todos, desta teima absurda en poñerlle esta publicidade por detrás. Carai, que eu que sei, non me gusta nada, de verdade que non me gusta nada. Isto pode ir dentro do libro, en letras pequeniñas, e creo que sería suficiente, non? Pero é algo habitual en todos os certames, e ademais a un tamaño enorme, xigantesco. En fin, alén disto, non, que quizás xa a parte que menos me gusta do libro como obxecto, que é o que valoramos hoxe aquí na apertura de libros, non? Haberá que lelos para ver o que hai dentro. Pois nada, independentemente desa parte de atrás, olvidémonos por un momento, pareceme libros moi bonitos, os publicados nesta ocasión por Tristram.
Unha cousa que tampouco me gusta en concreto deste certame é que os libros non sexan edición venal. Estes libros non saen publicados, o sea, saen publicados, pero non saen á venda nas librerías. É unha mágoa. Eu tiven a fortuna, a sorte de que Fran me enviase estes 2 exemplares, mas é dificilísimo conseguir estes libros ás veces. Se non coñeces os autores, se non tes a fortuna de que alguén xos envíe, estes libros non saen á venda. Entón, eu creo que un defecto deste certame de poesía é o feito de que estes libros se publiquen baixo unha edición non venal. Deberían publicarse cunha edición venal e deberían ir a librarías, non, para que todo o mundo tivese acceso a eles. Eu tiven a fortuna de poder telos, mas, bueno, é moi posible que moita xente que os queira ter, pois non poida, non? Bueno, é unha mágoa. Polo demais, libros ben bonitos. O de Fran Fernández Davila e o de Mauto Castro. O primeiro premio e o segundo premio do 7º certame de poesía Torre de Caldeloba.